Ben, a pesar, bo día de novo. A pesar de todas as intencións que diga que tivo o Partido Popular a través do señor Puy, o certo é que o texto, debido precisamente a esa sumisión o que emana do centro do Estado, que emana de Madrid, pois nos entendemos que o que temos diante é un texto que renuncia precisamente a regular de forma máis estricta aspectos fundamentais e que son os que figuran, en certo modo, nas emendas que presentou AGE, pero como dixo tamén o voceiro do BNG agora, que defende o Bloque Nacionalista Galego, inda que temos o matiz que xa expresou el moi ben en base ao mailing, no que nos defendemos un modelo igualitario porque parte da administración pública de forma igual para todas as organizacións políticas que deciden concorrer a un proceso electoral, que falan sobre todo de cinco aspectos fundamentais e tamén co Grupo Mixto, que son límites máis severos en materia de financiación privada, doazóns anónimas non, igualdade no reparto non por escano senón por votos. Por qué? Porque temos unha lei electoral inxusta que sustenta precisamente ese sistema de financiamento pechado, sobre todo público, e logo, desde logo, digamos, a negativa a que as fundacións sexan a coadeira, a porta de atrás de intereses, de doazóns, de presións, etcétera, etcétera, para eso, que sexan os paraísos fiscais das organizacións políticas. Como iso, o fixemos un certo número de grupos da oposición a través do BNG, do Grupo Mixto e AGE, pero non así o PSDG, que renunciou de forma explícita, sobre todo porque quería suprimir, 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 porque eles entendían que esta lei non se debería presentar, pois, desde logo, nós non compartimos que nesa supresión o Consello Galego de Contas desapareza precisamente do articulado, como así foi. E, polo tanto, nós non podemos apoiar as emendas, algunhas sí, pero non o groso, que consistía basicamente desas 64 que dixo que presentara, moitas delas eran supresión automática de todo aquilo que regulaba a realidade propia galega. E nos entendemos que Galicia ten que regular a súa propia realidade financiera, ten que regular o sistema propio de partidos políticos, desde logo non delegar esa competencia no Tribunal de Cuentas única e exclusivamente como fai este proxecto de lei, porque o único que fai, lóxicamente, é remitirse ao que dita Madrid. Polo tanto, apoiamos, como dixemos, as emendas do Grupo Mixto do Bloque Nacionalista Galego, non votamos en contra as do Partido Socialista e como as nosas emendas na súa inmensa maioría, sobre todo neses aspectos fulcrais, non foron aceptadas no informe final, no proxecto final, pois votaremos en contra do texto articulado. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señor.